Dolle a palabra ao profesor Xusto Beramendi. O seu relatorio leva por título Do provincianismo ao regionalismo protonacionalista. Profesor Beramendi, cando queira. Escoítase? Sí. Bueno, gracias. Tócame neste reparto falar da actividade pública, incluída a política, de Manuel Murguía. Teño que facelo dun xeito telegráfico, porque de creer o timing do programa eu rematei de falar hai 15 minutos. Así que hai que espabilar. Bueno, todo o mundo sabe que Murguía pertenece a que podemos chamar a segunda xeración de provincialistas galegos. Eses mozos e mozas que nacen todos na década dos 30 do século XIX e que se incorporan ao galeguismo nos anos 50, casi todos gracias aos saraos do Liceo de la Juventud, fundado en 1847, como sucesor do que fora a Academia Literaria para o primeiro provincialismo. Tamén sabemos todos que Murguía marchou para Madrid porque o seu pai quería que fora boticario para facer farmacia ali. El de boticario non tiña nada e aí dedicouse a empezar a colaborar na prensa e ademais unha prensa de carácter democrático, republicano e incluso con algunhas connotacións próximas ao socialismo utópico. O sea, a súa asignatura aparece en la discusión, en la democracia, en la soberanía nacional, el Museo Universal, xornais ou revistas todas nas que tamén colaboraban Castelar, Pima Garza, Merón, é dicir, dentro do liberalismo, pois a esquerda naquel momento. De todos modos, até 1868, é dicir, até o final do reinado de Isabel II, a actividade de Murguía como provincialista é fundamentalmente se desenvolve fundamentalmente nos eidos que xa trataron meus compañeros de mesa, é dicir, como ideólogo, como historiador e como defensor na prensa de ese provincialismo que aínda non estaba moi ben definido. As únicas actividades que de carácter propiamente político ou público-político que ten nese período sempre acontecen no ronsel de movementos progresistas españois, porque este provincialismo aínda non se desprendera totalmente da súa matriz política progresista española na que naceu. E así, no chamado bienio progresista de 1854 a 1856, Murguía colabora en El Defensor de Galicia, un xornal provincialista, pero sobre todo, gracias a Alexandre Sao, ven a Vigo a ser o mentor e redactor principal dun periódico moi importante para o progresismo galego, que era La Oliva. La Oliva, que se publica 2 anos, 1856 e 1857, e que é un exemplo perfecto dese híbrido entre progresismo español e nacente provincialismo galego. La Oliva, que tiña por lema o que figurara xa no Porvenir de Antolín Faraldo, todo por Galicia, todo para Galicia, pois, por unha banda, defende ao Partido Progresista en Galicia, pero pola outra vai sentando fitos da tradición galeguista. Por exemplo, Murguía, na Oliva, é o que pon no escenario público aos mártires de Carral co gallo do 10º centenario dos sucesos de abril de 1846. Cando remata o período isabelino, tamén empeza a cambiar algo isto que acabo de decir. Na gloriosa, na Revolución de 1868, Murguía actúa como progresista sendo secretario da Junta Revolucionaria de Santiago. E hai
quen o anima a presentarse como candidato ás eleccións a Cortes Constituíntes de 1869, operación que ao final non calla, polas razóns que fose, e que vai deixando a Murguía relegado políticamente nese movimento cada vez máis. Pero antes de que fora relegado, hai un episodio que é moi significativo, que é o da non nata Unión de Galicia. O 7 de xaneiro de 1869 publícase en El Imparcial un manifesto titulado A Galicia, no que non é aventurado a albiscar as ideas e a prosa de Manuel Murguía. Nese manifesto chámase, que se di feito por un grupo de liberales gallegos residentes en Madrid, chámase a participación nunha chamada Unión de Galicia co gallo das próximas eleccións a Cortes Constituíntes. E di, entre outras cousas, hállase la desventurada Galicia en un triste y deplorable estado de abandono. Solo la sincera unión de sus hijos podrá rescatar su ofendida dignidad y su merecida estimación en el concurso de todas las provincias de España. E a continuación expoñen unha nómina de problemas e reivindicacións económicas, sociais, políticas, que constitúen a versión máis completa até ese momento do programa, así que se pode falar deso, de programa provincialista, nun documento. E é moi significativo que, despois de exaltar o acto solemne e soberano del sufragio, din que a Unión de Galicia ten como obxectivo facer imposible la encarnación de candidatos extraños, é dicir, que todos os representantes de Galicia fosen galegos, e conseguir que a representación de Galicia corresponda, por tanto, aos fillos do país. Este intento non dá para nada, pero sí é moi significativo de cal era a posición política dos provincialistas cando querían sair dese útero materno que era o progresismo español. Como ben sabemos tamén, Murguía durante o sexenio políticamente ao final non fai nada, consigue un posto de funcionario como director do Arquivo de Simancas e ali ten a ocasión de afondar na súa vocación de historiador da que se tratou o profesor Villares. Rematada o sexenio democrático e digamos, a instauración, a reposición da dinastía dos Borbóns no trono, entramos nunha década que chamamos de tardo provincialismo, de 1875 a 1885, na que se produce unha transición entre ese provincialismo que políticamente non tiña entidade propia, aínda que sí discursivamente, e o que será o regionalismo, que, entre outras cousas, diferencias do provincialismo en que aparecen por primeira vez organizacións políticas propiamente galeguistas. Nesa década, Murguía sigue a ter unha gran importancia como activista na prensa, como ideólogo, etc. E a obra, a actividade máis importante que ten neses anos é, outra vez gracias á colaboración de Alexandre Chao, a edición en Madrid das tres ilustracións galego-asturianas, que son, ainda que o do asturiano, pois sí, está ali, de cando empeza a aparecer unha cousa sobre Asturias, pero fundamentalmente era Galicia e era de inspiración claramente provincialista galega. Estas ilustracións son algo máis que revistas, porque son un instrumento que durante eses primeiros anos de desconcerto, de desorganización da restauración para os que non eran restauradores, pois mantén a cohesión da élite provincialista e, polo tanto, permite a súa supervivencia e o tránsito ulterior ao regionalismo. En esas publicacións, os textos e actitudes de Murguía vanse convertindo no punto de referencia principal do galeguismo. Especialmente algúns artigos del, como La miseria en Galicia,
de 1880, El hambre en Galicia, da mesma data, e, sobre todo, a serie Irlanda e Galicia, que provoca unha polémica na que aparece xa claro tanto o rechazo dos non galeguistas, por exemplo, a Voz de Galicia, como o achegamento do grupo federalista de Lugo. É dicir, o federalismo español en Galicia, como tamén acontece en Cataluña, hai unha parte del que, tras o fracaso da Primeira República, empeza a buscar territorios novos, e un deses territorios, no caso de Galicia, é o galeguismo, co grupo de Aureliano Pereira de Lugo, que xa estudiou moi ben o profesor Baiz. Ben, e o protagonismo de Murguía neste tránsito, neste tardo provincialismo, continúa no ano seguinte acrecentándose cando publica o libro El Foro, que é premiado no certamen literario de Pontevedra, e, ademais, esa influencia vai irradiando no outro lado do espectro ideolóxico. Empeza a irradiar tamén entre os tradicionalistas, aos que lle pasara algo parecido ao dos federalistas, porque se os federalistas fracasaron coa Primeira República, os carlistas, coa Terceira Guerra Carlista e a derrota posterior, pois tamén. E hai unha parte dese tradicionalismo, neste caso galego, encabezada por Alfredo Brañas, que empeza a chegarse tamén na procura de novas saídas, empeza a chegarse ao galeguismo. E iso ten particular manifestación cando Alfredo Brañas faise coa dirección del Libredón, unha revista compostelana, e empeza a amosarse cada vez máis perto deste tardo provincialismo galego. E todo este movimento acaba, digamos, culminando no período de 1885 a 1990, neses 5 anos, con varios fitos. En 1885, un ano asemade fecundo e tráxico para Murguía, porque é o ano en que morre Rosalía, pero ao mesmo tempo é tamén o ano en que publica Los Precursores, que inaugura a biblioteca de Fernández de la Torre, na Voz de Galicia, e no que establece por primeira vez unha tradición dese galeguismo dende o seu nacemento até o momento actual. Por outra parte, o seu prestixio xa é tan grande que é nomeado cronista oficial de Galicia. E, ademais, preside o certame do Galiciano en Pontevedra e fai ali un discurso que causa moito escándalo entre os españolistas, onde di: las lenguas son las verdaderas banderas nacionales, llevan sus propios colores, conservemos la nuestra y peleemos en su nombre y a su sombra. Este discurso armou un considerable rebó e acrecentou esas iniciativas de achegamento ao galeguismo por parte de distintas tendencias ideolóxicas e políticas. A esa altura, de 1886, Murguía considera que necesita un periódico para difundir mellor as súas ideas. Bueno, daquela, se non teñas un periódico, non eras ninguén, o sea, porque era o único medio de masas, claro está. E funda en Santiago la Región Gallega, onde publica un artigo fundamental titulado ¿Qué es nación? Artículo que, na liña do que xa fixera no discurso preliminar da súa Historia de Galicia de 1865, está sentando o núcleo conceptual básico da idea de Galicia nación, que logo pasará non só ao regionalismo, sino incluso ao nacionalismo galego do primeiro tercio do século XX. O periódico non dura moito, por motivos económicos, pero non é inútil esta iniciativa. Aparte de que empezan a xurdir por todas partes pois periódicos uns en galego, outros bilingües, etc., como
en Coruña, Galicia, Revista Regional, en Pontevedra o Galiciano, Parola Galega, despois o Novo Galiciano e a Tía Catuxa, en Ourense el Álbum Literario, en Betanzos las Mariñas, o Antroido, a Foliada, en Lugo a Monteira, en Mondariz la temporada de Mondariz, etc., es decir, todos periódicos galeguistas. Pois este momento de, digamos, de crecente afirmación regionalista culmina no bienio 1889-1890, primeiro coa aparición de dous libros que son fundamentais. Un, El regionalismo gallego, de Manuel Murguía, por certo, publicado en Cuba, coa axuda da colonia cubana, e outro, El regionalismo, de Alfredo Brañas. E isto, por exemplo, o Centro Gallego de La Habana se adhiere por telegrama ás teses regionalistas de Murguía. Murguía é invitado pola Lliga de Cataluña a dar unha conferencia titulada Orígenes y desarrollo del regionalismo en Galicia, que pronuncia en Barcelona, e que sitúa a consideración de Galicia e do galeguismo nun nivel cuasi nacionalista. Cuasi. Non chega, pero está aí. Como consecuencia de todo isto, ven a principal actividade política de Murguía. No mes de novembro de 1890 constitúese en Santiago de Compostela o Comité Central Regionalista, onde conflúen os tradicionalistas de Brañas cos liberal-demócratas de Murguía e os federais de Aureliano Pereira. Este comité aprobou uns puntos programáticos aos que se irán despois os outros comités que se van formando noutras cidades de Galicia e que se pode resumir así: promoción de iniciativas para o progreso moral, intelectual e material de Galicia, fomento da industria e, sobre todo, da agricultura, establecemento de vínculos entre a aprobación de Galicia para acadarse en detrimento da unidade nacional española o desenvolvemento pleno a que o país tiña dereito polas tradicións da súa historia. Outra vez, a reivindicación de que todos os representantes de Galicia nas Cortes fosen galegos para rematar co cunerismo, erradicación do caciquismo, e instar aos poderes públicos unha rebaixa de impostos acorde co estado do campesinado galego. Sin embargo, neste programa ou neste manifesto da Asociación Regionalista Gallega, que é a primeira forza política, exclusivamente organización política, porque forza non tiña moita, pero organización política que é, digamos, exclusivamente gallega, é rechamante neste momento a ausencia de reivindicacións claras de descentralización do poder e de normalización da lingua e da cultura galegas. Aínda que esas reivindicacións si estaban noutras partes, por exemplo, nos libros de Brañas, son máis claras, ou moitos escritos de Murguía. Pero aí non aparece. Nos meses seguintes creáronse a imitación do de Santiago comités ou xuntas regionalistas noutras cidades galegas, en Lugo, na Coruña, Ourense, Pontevedra, Vigo, Tui e Pontedeume, non creo que houvese moitos máis. Este partido, por chamarlo de alguna maneira, estaba concebido como, ao modo decimonónico, como un partido de notables, que se xuntaban unha serie de notables e logo a través de redes clientelares de cada quen pois se conseguirían ou non os apoios electorais. Pero tiña unha eiva fundamental que acabou rapidamente con él, e era a profunda heteroxeneidade ideolóxica de base que había entre os liberal-demócratas de Murguía, os republicanos federais de Aureliano Pereira e os tradicionalistas filocarlistas, no fondo, de Alfredo Brañas. E eso levaba a que o programa fose bastante etéreo, salvo no que se refería á afirmación da identidade específica de Galicia. Pero como abordar os problemas básicos da sociedade, o problema político, etcétera, etcétera,
salvo algunas cousas nas que todos estaban de acordo, como acabar co caciquismo, pois non se decía grande cousa. E como por outra parte, digamos, a lealdade de moitos deses notables a eses comités regionalistas era inferior a que tiñan a partidos xa establecidos, pois a cousa acabou pronto e como Rosario de Aurora, é dicir que Alfredo Brañas e os seus se saíron da redacción do órgano da asociación que era la Patria Gallega, e aínda que se quiso nun primeiro momento disimular o asunto, pois aquelo estaba roto. Estaba roto de entrada. Hubo algún intento de recomposición, pero, por exemplo, Murguía deixou moi claro nun artigo na Patria Gallega titulado Onde estábamos, estamos, que lo que quería era unha auténtica autonomía política para Galicia e non se conformaba co proxecto, que non foi adiante tampouco, de Sánchez Toca, de unha descentralización puramente administrativa. E que tampouco estaba de acordo con ese retroceso a sistemas de representación corporativa que estaba no libro de Alfredo Brañas, inda que logo Brañas renunciara a eso, pero nese momento Brañas o que pedía casi era volver a los Austrias no ámbito político. E, digamos, entró en un devalo clarísimo a asociación e tivo un espasmo de resucitar por un estímulo externo. É dicir, que foi o follón que se montou na Coruña cando o goberno central dixo que iba a levar dali a Capitanía Xeral, que estaba aí dende os Reis Católicos, que non é pouco, é dicir, que iba a levarla a León. E entón, claro, as forzas vivas da Coruña montaron o conseguinte follón, formouse unha junta de defensa para conseguir que se quedase a Capitanía Xeral ali. En esa xunta de defensa, os regionalistas galegos da Coruña tiñan presencia e se mostraron moi activos. E non só iso, sino que foron os que mellor estenderon o movimento de solidaridade ao resto de Galicia para apoiar a Coruña nese empeño, non? E iso lles volveu a dar unha certa vitalidade, aparcou as grandes discrepancias ideolóxicas que había entre uns e outros e lle deu un respiro. Pero morreu de éxito, porque esta reacción da Coruña e en menor medida de parte de Galicia fixo que o goberno central recuase e que, con algúns cambios e tal, pero que a Capitanía Xeral quedase en Coruña. Co cual, as xuntas de defensa conseguiron o seu objetivo, desfixéronse e os regionalistas galegos quedaron outra vez sen saber que facer. E aí morreu a Asociación Regionalista Gallega. A todo isto, Murguía... xa me pasei, non? A todo isto, Murguía, que estaba de bibliotecario aquí nesta casa, neste edificio, trasladouse ao arquivo da Coruña, foise para a Coruña, e na Coruña os regionalistas que había era maioritariamente da tendencia liberal, da tendencia súa. Entón, ali, como sucedáneo desa asociación regionalista fenecida, pois montaron unha tertulia na librería de Eugenio Carré, chamada de coña Cueva Céltica polos antigaleguistas, pero que os galeguistas dixeron, pois sí, somos Cova Céltica, e esa Cova Céltica mantivo pois o acceso, o lume do pensamento galeguista durante un tempo, até que se consideraron con forza suficiente para publicar unha revista, a revista gallega, que foi das que máis durou, porque dende 1897 a 1912
desde 1895 a 1907, foron 12 anos, que daquela eran moitos anos para unha publicación, e decidiron despois xa montar a segunda organización política do galeguismo, a Liga Gallega, que estaba fundamentalmente centrada na Coruña. A Liga Gallega marca un punto de inflexión na trayectoria política de Murguía, porque nin nas reunións preparatorias, nin no órgano de dirección que se elixiu, estaba el. Por primeira vez, el non estaba na primeira liña da, digamos, actuación regionalista. E non se pode interpretar como que era por cuestións de diferencias ideolóxicas, porque a Liga Gallega era moi homoxénea desde o punto de vista ideolóxico e eran dos seus, sino que tivo que ser unha decisión propia, considerando que xa tiña 64 anos, que daquela eran moitos anos, non como agora, e que, digamos, lle interesaba máis a actividade erudita, que decidiu pasar a un segundo plano. Foi nomeado presidente honorario da Liga Gallega, pero a partir de aquí empeza a non ter actividade política e a centrar todas as súas enerxías no labor de historiador e de escritor. De feito, cando o regionalismo teña o seu segundo momento de protagonismo político, que será a Solidaridade Gallega de 1907, con un componente regionalista importante, os chamados regionalistas solidarios, e publique esa tendencia dentro da solidaridade, a primeira a nosa terra, de Murguía só aparece un texto actual e algúns antigos reproducidos. O sea que Murguía xa está no aspecto político, está completamente na trascenda, nun segundo plano. Non así na actividade de índole cultural, pero orientada sempre a fundamentar a nacionalidade galega. E dai ven o seu protagonismo, coñecido de todos, na fundación da Real Academia Galega en 1905-1906, a que dedicará no sucesivo todas as súas enerxías até que morre en 1923. E nada máis. Non sei como decir.